Era unha vez o home. O home do Renacemento. A primavera de Botticelli, símbolo do Renacemento. Florencia acollía con fervor os sabios gregos que fuxían de Constantinopla, que caera en mans dos turcos. A súa presenza e o desenvolvemento rápido da imprenta contribúen a estender as ideas humanistas. O humanismo, resurrección dos textos antigos, única cultura posible exceptuando a teoloxía, e tamén dos desexos de independencia, de perfección humana, de individualismo. Volvemos descubrir a Protágoras, o home medida de todas as cousas, o home artífice do seu destino. No século anterior, Boccaccio e Petrarca abren camiños novos e cantan o amor á vida, mentres o gran Dante alimenta aínda o lume gótico. Giotto pinta retratos, Donatello atrévese a esculpir corpos espidos. Ah, xa estás aquí. Pasade. Hola, amigo. É para min. Sí, toma. Ata logo, Pedro. Adeus. Oh, gusta chisto. Claro. Había moitos paralelismos entre a Atenas de Pericles e a Florencia do 400. A verdade é que ao longo de 20 séculos non se coñecera unha constelación igual. 1469, Lorenzo de Medici reinaba en Florencia e o grande humanista Ficino ensina a Platón, o deus Platón, obxecto de todos os cultos. No taller do famoso pintor e escultor Verrocchio facía a súa aprendizaxe o mozo Leonardo. Aquí aprendíase a arte de tallar a pedra, de fundir o bronce, de construir estradas, de fortificar cidades e de pintar. Moi ben. Había 3 anos que Leonardo frecuentaba o taller. Non está mal. Atraído pola beleza do seu alumno, Verrocchio tomou unha decisión. O seu David tería os trazos do mozo Leonardo. ¡Qué bonito! Na, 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 na. Nha. O vendedor da lume di que non nos pode mandar máis. As reservas esgotáronse e a cidade de Volterra negase a comerciar con nós. O alume é indispensable para darlles apresto aos tecidos. Man dereita, man esquerda. Xa está. Que imos facer? Ah, Hola. como imos traballar se non temos alume para os tecidos? Vamos ver o vendedor. Veña. Terminada a xornada no taller de Verrocchio, Leonardo volve para a súa casa. Sen perder tempo nin para comer, continúa co traballo. É moi grande o seu desexo de aprendelo todo, de coñecelo todo. Perséguen as súas quimeras ata ben entrada a noite.
Ti alí e ti alí. A él. Toma, toma, toma. O 400 está inzado de revoltas, de conspiracións, de guerras. E canto aos asasinatos, o seu número superou os contables máis perseverantes. ¡Vinganza! É un home honorable. Podemos confiar nel. Sabe moi ben que a Corporación de Tecedores non pode seguir traballando nesas condicións. Se non nos queren enviar os produtos que necesitamos, non nos vai quedar máis remedio que ilos buscar Mira, a eu outra iría parte. polas bravas e non creo que a lle sorprenda demasiado. Un menos. Paréceme que lle damos demasiada importancia. Por que non prescindimos del? Faime caso, Pedro. Non comparto a túa opinión, gordo. É un home seguro de si mesmo e sabe o que ten entre mans. ¡Oh! 2-1. Ademais, nós non pagamos impostos, pois logo temos dereito a que as autoridades defendan os dereitos da nosa corporación. Ti non pensa lo mesmo? Naturalmente. Arte da la. Eu estou aquí para defender a nosa profesión e crédeme, hásemos facer xustiza xa que nos queren quitar este asunto das mans. Non, non, xa veredes como se amaña todo. Lorenzo de Medici atenderá a vosa petición lexítima. A cidade de Volterra négase a enviarnos a lume e sen el non podemos traballar. Pois ímolo buscarnos. O asunto quedou resolto a satisfacción de todos. Ninguén lle pode negar nada a Lorenzo de Medici. E ti, Leonardo, acaba o anxo da esquerda. Abraiado polo talento do seu alumno, Verrocchio xa non volveu pintar. En diante consagrarase só á escultura. Leonardo, castigándose a si mesmo por ferir o seu mestre, deixaría todas as súas esculturas sen acabar. 3-2. Houve un erro. Un día que Lorenzo de Medici e o seu irmán Giulio asistían á misa, os conxurados, créndose donos da situación, precipitáronse cara ao palacio da señoría. Pero alí... O seguinte. O seguinte. O complot tramado contra os Medici polo Papa Sisto IV fracasara. Nada deixa indiferente ao novo Leonardo. Aí o está, debuxando un dos aforcados, Bernardo Bandini. Despois dirixíase á igrexa de Santa Cruz para admirar os frescos de Giotto. O seu amigo Botticelli estaba en Roma. Verrocchio, o seu querido mestre, atopábase en Venecia rematando a estatua de Bartolomeo Colleoni. Na súa soidade, Leonardo seguía coa súa busca inqueda por todas as parcelas das artes e das ciencias, levado sempre pola ansia de saber. A súa pobreza non lle deixou máis remedio que acudir ao duque de Milán, Ludovico Sforza. Ilustrísimo señor, despois de moitas investigacións, queríalle revelar a vosa excelencia algúns segredos. Posúo un medio de destruir cidadelas e fortalezas. Sei como fabricar morteiros moi prácticos e de fácil transporte. Descubrín numerosos enxeños para os combates marítimos. Son quen de construir carros blindados que, penetrando coa artillería no territorio inimigo, serían invencibles. E en días de paz podería satisfacer o máis exixente en arquitectura. A pintura non ten segredos para min. Sei pintar como o mellor. Ah, se soubese ler a Platón, pensa Leonardo, non me tratarían como a un saltimbanqui. Ah! Como paso o tempo.
Bos días. Bos días, mestre Pedro. Hola, Flor. Pedriño. Alégrome de que viñeses. Precisamente quería chamosar algo. Por aquí. Vamos. Que é? Non mo podes dicir? Apúntalle ben, non falles, Que fas? 4-2 mal raio de parta. Ah, mulleres, provocades a Deus coas vosas extravagancias, cos vosos luxos, cos vosos escotes, con eses aceites cos que enzoufade o rostro. Arrepentídevos. Tres a tres. Que foi do noso amigo Leonardo protegido por Ludovico Sforza no ano de 1490 en Milán. Aí o estaba, facéndose cargo do pequeno Saleino a quen decidiu adoptar. Grazas. Está por aí a túa casa. A ver, Aquel rapaz non lle daría moitas alegrías. trapallado. Moita atrapallada, sí. Non sendo o retrato de Cecilia Gallerani, o retrato dun músico... Agora proxecta unha estatua grandiosa de Francesco Sforza. Pero antes de emprender ese traballo quere escribir un tratado sobre o cabalo, outro sobre as diversas formas de moldear o bronce. Entre mentres, ocúpase do canto, a danza, os traxes de palacio... Vai no buscar. O meu amo quere vos ver. No ano 1492, Lorenzo o Magnífico entregaba a súa alma a Deus en a absolución de Savonarola, que en poucos anos despois alcanzaría a súa apoteose. ¡Alí, mirade! Veña, danos la bolsa. Veña. Veña, registrade. Os nenos teñen que ser obedientes, Sí. senón papá enfádase. Non está mal o colar ese, Damo. Damo, veña. Lume con todo. Sí. Arrepentídevos da vosa impiedade, dos goces que buscades lonxe das cousas santas. Un cadro tan fermoso non. Arrepentídevos, aínda estades a tempo. Pero o triunfo de Savonarola non había durar moito. Con el morrerían as últimas barreiras da Idade Media. Naquel mesmo ano de 1498, Vasco da Gama descubriría o Camiño das Indias. 6 anos antes, en 1492, o tempo que morría Lorenzo de Médici, os reis católicos acabaran a reconquista de España. Cristóbal Colombo descubría a América. Alexandre Borgia recibía a tiara pontifical. En Francia empezaba a construción do castelo de Amboise, onde anos despois sería enterrado Leonardo da Vinci. Acabando o século, Manteña pintaría o seu Cristo morto. Leonardo, camiño de Mantua, pintaba o retrato de Isabela deste. Un día regresou a Florencia. O noso amigo avellentara un pouco. Agora tiña a barba e os cabelos brancos. Que fixo durante aqueles anos? Un pouco de todo, segundo o seu costume. Estudo sobre xeometría, sobre mecánica diversa, sobre gravidade, sobre a reflexión da luz, sobre a arte de tecer, sobre a hidráulica, sobre pictogramas e tantas outras cousas, tantas que é fácil converterse en universal, dixo nun momento de orgullo. Instalouse no mosteiro de Santa Ana para pintar un cadro que lle encargaran. O traballo avanzaba. Nomeado arquitecto xefe por César Borgia, Leonardo elaboraba planos e inspeccionaba obras. Nivelamos isto e construímos a fortaleza. Levantada aquí será inexpugnable. Leonardo converterase nun home moi importante desde que volvera a Florencia no 1503. Era o seu vello amigo Di Credi quen dirixía agora o taller de Verrocchio. Naquel mesmo ano, na Universidade de Ferrara, recibía o seu diploma de doutor un estudante polaco, Nicolás Copérnico.
Leonardo da Vinci traballaba no que sería, sen dúbida ningunha, un gran cadro, a Batalla de Anghiari. Estou seguro. Vai ser unha composición grandiosa. Cabalos, batallas... 4-3. Non 4-4. Ten que ser todo moi real. Ah, un paxaro. A ver, paxariño bonito, axita esas as. Así. A voar, teñome que inspirar. Isto sí que manda... Quen me paga o paxaro? Ei! ¡Oh, meu señor! Son eses. Ataca, acaba con eles. Veña, despezaos os dous sen perder tempo, dalle! Ataca, a que esperas? 5-5. Parece moi áxil. Debe ser moi forte. Somos amigos Nada de de vello. pelexar. A ver o voso bosquexo, mestre. Aquí o teño, amigos. Onde ides pintar ese fresco? Sobre ese muro. Como? É o meu. Que pensades facer co meu bosquexo? Dicídeme, este muro é o mellor iluminado. Eu tamén o quero. Pero ti te O novo e talentoso Miguel Anxo Buonarroti non ten moi bo carácter. Solucionaremos. É grato volver ver un amigo. Sí, ímolo celebrar brindando pola amizade recobrada. Pola amizade. 6-5. Empate. Da Vinci e Di Credi, que pasaban por ali, íanlle dar unha idea a un novísimo pintor, Rafael. Con Botticelli e Perugino forman a comisión que tiña que decidir o emprazamento da estatua de David, a última obra do mozo Miguel Anxo. Eu vexo a mellor aquí. Diso nada. Non Sodes permito un que un vello mocoso non como sabe ti nada de A nada. estatua. Dentro de 2 anos xa lles esquecería aos dous. Escote... Sí, pode que sexa algo excesivo. Pero é a cara. Esa boca... Non sei. Onde atoparía unha modelo? Demasiado. Interesante esa cara. Un momento, señora. Cos meus respetos, permitidesme... Un sorrisiño, sí, ese sorriso. Xa está ben! A ver así... non é iso. Hai no que borrar. Polo menos con isto acougo un pouco. Non está mal. Cambiando algo poderíase voar. Salaíno, ven aquí. Mira a miña máquina voadora nova. Pódese voar accionando os brazos e as pernas. Así. Seguro? E ti vas ser o primeiro home voador da historia. Eu un home voador? Non, de ningunha maneira. Algún día hache pesar. Veña, paxariño, veña. Toma. Monseñor. Desgraciado, fora daqui! Preciso un voluntario para probar a miña máquina voadora. Haberá que pedalear para accionar as as. Mestre, contade comigo. E comigo non hai quen pedalee mellor que a min. Vaya, non sei que facer, pero diz os dous. Imos subir ali, só hai que saltar desde o alto. E ti vas voar. Pois, dame vertixe. Non terás medo. Eu non teño medo. Non, ti non, és demasiado pesado. Non, é lixeiro como unha pluma. Xa xo advertira. Pero se voa, voa, voa. O meu sorriso. Ese é o meu sorriso.
Ai, déixame, home. Un día, no Val do Arno, o mestre, levado da súa inquietude eterna, sentíase intrigado. A teoría bíblica dicía que foran as augas do diluvio as que depositaran os fósiles no interior das montañas. De ser así, observou Leonardo, as cunchas estarían revoltas coa lama, separadas unhas das outras, e non ordenadas regularmente por capas. Vamos escavar pola beira do río. Poñer en dúbida o dogma. Por menos que iso noutros países nesa mesma época queimaban a xente. Sí, non cabe dúbida. Con semellante disposición o do diluvio non pode ser correcto. Toma, colle. Ainda está húmido, non vai secar nunca. Que faz? Para que trouxeches estes braseiros? Agardade, agora o veredes. E para esa obra de arte exixiste no mellor muro, mestre Da Vinci. Cando Leonardo reclamou o importe do seu traballo, enviáronlle unhas moedas de cobre. Humillado, decidiu abandonar a cidade. En 1506 en Roma, Bramante emprendeu a reconstrución da Basílica de San Pedro. As obras durarían 100 anos. 1508, Miguel Anxo empeza a pintar a Capela Sistina. Canto ao noso amigo Leonardo, os meus argumentos deben basearse na miña experiencia e non nas palabras dos demais, dicía. E traballaba en distintos instrumentos musicais. O tambor mecánico, estuda xeometría, mecánica, engrenaxes, reloxería e moitas cousas máis. 1510, Copérnico decidiu agardar non 9 anos, segundo a teoría de Pitágoras, senón 4 veces 9 anos antes de publicar o seu tratado As revolucións das esferas celestes. E Leonardo estudaba anatomía e todo aquilo que espertaba a súa nunca satisfeita curiosidade. O paracaídas, a bicicleta, movida por unha roda dentada, con cadea e todo. Faltaban aínda 4 séculos para volver ver algo parecido. Escribiu tamén un tratado sobre a pintura e, cando dispoñía de tempo, pintaba. Non, tampouco é así. 1512, Miguel Anxo terminaba de decorar a Capela Sistina. Sí, así está mellor. Rafael amósalle ao seu mestre Leonardo un dos seus últimos cadros. Platón, sodes vos. Servístesme de modelo. Bramante traballaba en San Pedro, e mentres Leonardo debuxaba o seu propio retrato. Vaya, teño que sair. Acompáñavos. Non, Pedro. Sí, mestre. Espera, xa verás. Tramouse unha conxura contra o vello mestre. Eu vin como profanaba cadáveres. Vírono profanar cadáveres. Vírono profanar cadáveres. Férvese todo xunto e xa está. Toma. Prepara mesturas extrañas, vino cos meus ollos. Oi! E
E escribe signos misteriosos. Para min que é bruxo. 1516, Leonardo estaba amargado. No mesmo ano que Miguel Anxo triunfaba co seu Moisés, ele aceptaba a invitación do rei Francisco I de Francia, que grazas á súa valentía e aos seus canóns acababa de gañar en Mariñano. Non ves con nós? Non, prefiro quedar. Como queiras. Da Vinci marchou para Francia sen Salaíno. Quero ese cadro. O rei desexa ese cadro custe o que custe. Non está á venda. Dicidillo así a vosa majestade. Devolvedillo o ouro que me Ides trouxestes. desgustar o rei. Non. Por favor, non. Ai. Non hai dereito. Mestre, trouxemos todas as nosas reservas de ouro, non temos máis. Podedelas levar. Ai, que fago, señor? Suplico vos ire, devolvédema. Ai, moitas grazas, majestade. Xa que tanto desexades, prométovos que cando morra será para vos. Leonardo gozou pouco do seu cadro amado. Morría no 1519. Hernán Cortés iniciaba a conquista de México. Magallanes estaba dando a volta ao mundo. Carlos V xa era emperador.